Moi boa xente, que tal, como estamos? Benvidos a un novo programa de O Radar, programa diría que 54, encarando xa esta recta final desta cuarta tempada, xa 54 conversas, unhas cuantas que quedan por facer, outras que seguramente queden aí un pouco paradas, porque como dicía na conversa anterior, que por certo, podes ir a YouTube a ver a charla con Ireni, unha rapaza daqui da Coruña que ten un proxecto cunhas letras que eu xa lle botei a bronca porque chorei un par de veces con un dedal o seu último sinxelo, así que se queredes ir a coñecela, que vai sacar disco en outubro e de a conversa anterior, e aí tamén na canal YouTube podes ver todas as charlas deste ano, máis todas as 150, 160 que levamos neste mes de 3 anos. Como digo, estamos rematando tempada. Se algún de vos que está vendo isto ten un proxecto, sabes de alguén que este facendo algo, mandádome por privado, porque se todo vai ben e a vida mo permite, vamos a facer quinta tempada, xa o anuncio vai haber quinta tempada, así que mandádeme para ir preparando xa esa nova tempada, pero non falemos do futuro. Bueno, sí, vamos a falar do futuro, pero non falemos do futuro da Canles, senón vamos a falar do futuro, do presente, do noso convidado de hoxe, que xa oide saber en pantalla, chámase Rubén, pero máis ben se coñece como Peito Escuro. Que tal, tío? Como estamos? Moi boas. Moi boas, pois encantado de estar aquí. Joder, tiña ganas de falar contigo. É certo que ahora escoitabasme a presentación, que xa tiña en mente unha quinta tempada e era como, bueno, non sei se Ujú. deixalo para despois para unha quinta tempada, o sea, para despois do verán, cando xa teña igual o traballo completo e tal, pero ao final deus agora, e creo que queda guai, sobre todo por unha cousa, polo fondo que tes, que ahora falaremos dese fondo que é importante, como che dicía antes de empezar a gravar. Joder, eu estou aquí nesta habitación, dous focos que teño postos, a ventana pechada porque están os veciños facendo ruido, estou morrendo de calor e ti estás aí na gloria bendita, eh? Sí, a verdade é que atopei esta sombra que foi un dos lugares onde gravamos tamén parte do videoclip do segundo. O que se comentaba, ¿no? Que viña así un pouco de camiño e non me daba tempo a chegar a casa, que tamén a verdade é que unha pena porque que non viras o paraxe tamén onde vivimos, pero sí que parei aquí que sabía que iba a haber sombra porque hoxe por aquí que o sol queda gusto. A cantos grados estás, máis ou menos? Aquí a sombra penso que estarei como a uns 26, 20, 27, algo así, pero o sol pasan dos 33, 34, fácil. É que eu bueno, voulle avisar a xente, a ti xa te avisei que isto é unha conversa sen guión, voulle avisar a xente, vamos a Sí. falar do teu proxecto, pero a mí me gusta, bueno, empezar tamén un pouco así distendido, non? Un pouco cosas distintas, non estar Ujú. tanto en meollo de temperatura. Eu dicía que estou aquí cos focos. Eu, polo xeral, cando paso de 20 grados, son Ajá. unha persona que morro. O sea, eu deixo de Ah, existir. Eu con 20 grados xa, para min eso xa estar no inferno, absoluto. ostras. Ostras, pues entón hoxe o pasarías mal, porque hoxe traballando estivemos desbrozando aí, pues claro, coas máquinas, bueno, con todos os aparellos. Uf, Penso que debaixo do casco habería máis de 35 grados, sí. no, segurísimo, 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 segurísimo. Pero bueno, oye, por lo menos, mira, se agradece o que dicías ti agora, non? Unha sombriña, vas aí sen a Sí, camisetiña fresco, que ten que sí, sentirse agradable. Ten que sentirse moi sí, agradable sí, por eso. supuesto. No, ahora mismo estoy súper a gusto, sí, sí. Está súper a gusto por la temperatura, está súper a gusto por estar aquí e está súper a gusto porque Ah, estás, vamos a falar do teu proxecto, non? Que realmente o importante desto non a temperatura, porque total, cando a ujú, xente vexa isto igual está chovendo, hai menos grados, entón vamos a ujú, falar do importante que este proxecto de Peito Escuro, que levas 2 singles publicados, 2 sinxelos, xa fixeches un concerto, se non me equivoco, esta pasada fin de semana no Millo Verde, e un proxecto que me ujú. parece ben guai o que vou dicir por onde estás, me parece moi fresco, un proxecto un Vale. pouco distinto ao que estamos en xeral habituados aquí en Galicia, non? Así un pouco un proxecto moito máis rural, pero ao mesmo tempo moderno, é unha cousa moi interesante e vamos a falar deso porque como surge? Esta é unha pregunta moi típica que che van facer moitísimo, pero como Ujú, surge ujú. un pouco a idea de embarcarte bueno, neste proxecto de Peito Escuro? Pois eu o primeiro recordo que teño, así a primeira lembranza é eh, pois tería, eu que sei, 8, 9, 10 anos, o sea, a nivel de ligación coa música, Sí. sobre todo. Eu lembro facer cos alambrillos do pan Bimbo, sabes, os míticos alambriños, con un pouco de miga de pan, empataba dous alambrillos, facíame como un pinganillo e sentíame
na casa como, pues, non sei, como rapaces estos de Euro Junior. Sí, A mí sí, sí. cadroume moitísimo esa rapazada, e daquelas como que flipoume o rollo de ver nenos cantando, no, na tele. E daquelas xa que como que comecei pues, coa música na casa pues, a cantar moito, a interesaba moito as artes escénicas. O que pasa que, bueno, que tiven así como unha especie de infancia moi futbolera, ¿no? E nunca como que din o paso de deixar o fútbol para estar en teatro e para tal. E a verdade é que a día de hoxe arrepíntome un pouco, que bueno, que a vida tamén me está traendo como eh, a redención, ¿no? Mm. De ese tipo de cousas. Pero nace un pouco aí, eu sempre tive como moitas gañas de comunicar, dábaseme moi ben comunicarme por escrito, porque, bueno, a miña nai quedouse sorda con 13 anos, eu son o irmão maior de 3 irmãos, e como que sempre tiven que, o sea, dende moi pequeno aprendín a falar moi rápido, eh, sempre tiven que comunicarme coa xente cando iba pois de compras, non sei, a peixería, por exemplo. Sí. Pois o peixeiro pois comunicábase coa miña nai, o mellor a miña nai non pillaba todo exactamente o que lle dixera, eu pois comunicábame e decía, oye, mamá que dixo isto, tal. E como que sempre tiven esa vena comunicativa un pouco máis a flor de pel, digamos, non? Sempre tiven como moita facilidade para expresar sentimentos, emocións. Cando comecei a escribir tamén vin que era algo moi similar a falar, evidentemente, non? Que, non sei, como que na época esta mítica das notitas, como que, Que era, non sei, o sea, ti eras dos que sí, facías as notitas, facías aí os poemiñas, facías aí as cousiñas sí, aí ben no, bonitas, non? sí, no, non tanto como poemas, quizáis, era como máis, eran memes en realidad, eran protomemes, prácticamente, sabes? Pero como que na clase sí que era, guau, tal, non sei que a xente rías, non sei, como que había aí como un filón comunicativo que eu estaba sempre moi a gusto, tiña facilidade, igual que hai outra xente pues, que era máis tímida. O sea, non me considero como super extrovertido, pero sí que a nivel Sí, pero, comunicativo, te era fácil, non? Así co papel sí, escrito, que te era moito máis sí, sinxelo que igual expresar de viva voz. sí. Sí, e entón como que sempre tiven tamén co tema de, sempre he volto un pouco ao tema da miña nai, cando tiña frustracións, moitas veces, como coa miña nai, pois non podía tampouco. O sea, se eu lle berraba a miña nai de rabia, miña nai non percibía nada, porque era xorda, non? Entón, é xorda, o sea, segue viva, por suposto, e que dure moito. Pero, pero claro, entón, tamén foi a primeira vía de escape, non? O tema de escribir, non? De sacar esa rabia, o mellor que sentía, pois eu que sei, pois porque me enfadei co meu irmão, pois parecía me injusta algunha situación e tal, sempre lle tirei un pouco o lápiz e o papel e pasaba, ademais, pechábame na miña habitación e pasaba as notas por debaixo Por da porta para que a xente pudera Hostia, qué pudera saber o meu bueno. estado de ánimo. Nada, pues así como que sempre tive unha relación, logo pues xa cando comecei aos 18 anos así a xuntarme pues, cos colegas no parque e tal, pois aí como que xa comecei coas guitarras e coa guitarra xa veu como moi natural o tema de facer cancións. Tive un grupo así pues, na miña posadolescencia, así cando era rapaz aí en Fuenlabrada, en Madrid, donde me criei. Eh, aí, pues nada, aí sí que pues fixemos o millor, habería pues, case 20 temas o millor, bueno, non sei, algo menos o millor. Pero sí que tiñemos os nosos temas, escribía eu, compuña as melodías, tamén as rodas de acordes, ¿no? O sea, típico grupo así de rapaces colegas, ¿no? E logo xa un pouco a xénesis da miña sí, do miño interese musical, ¿no? Da miña carreira, non sei comillas. E logo xa chega o momento así máis decisivo que é cando veño pa Galicia. Cando a miña parella, Noelia máis eu, decidimos deixar todo aí en Madrid. Eu remato Enxeñería Agrícola xusto no 2016, e no propio 2016 xa vimos para acá. E aquí, pois a verdade é que foi increíble. Cheguei a unha aldeiña de prácticamente de 8 veciños. E ao chegar, estábamos facendo mudanza, de repente o veciño de arriba estaba ensaiando co seu grupo, o sea, como que cheguei a un sitio con O destino. moito talento. Sí, aí está. Aí está, o sea, o sea, lembro moitísimo a sensación de chegar, estar con un sofá cargando, escoitar arriba como ensayaban,
que se me puxeran os pelos de punta, en plan, pero, ostras, isto é increíble. Eh, Queríamos alonxarnos da cidade, queríamos, o sea, eu como enxeñeiro agrícola, pues, en Madrid non tiña como Sí, ningún futuro, bueno, había futuro, pero era un futuro moi de oficina, moi de, pues, de outras cousas. Eu quería manchar, estaba loco por mancharme as mans, con calquera cosa daba igual. Entón, viñemos por aquí, e aquí foi cando eu xa, o sea, claro, o vir por aquí xa, como que deixei, evidentemente, o grupo que tiña por ali, no? Deixei de compoñer, porque xa estaba como unha especie de bloqueo creativo, tamén tiña como moitos limitares ao ser autodidacta, ser músico autodidacta, pois hai moitos coñecementos parciais que tiña, hmm, que non me, o sea, que non era, que me acotaban en lugar de que me liberaban, ¿no? Non era capaz de como de atopar a miña esencia, ¿no? Porque tiña pues eso, uns coñecementos musicais pues moi precarios, digamos, ¿no? Entón, comezo a traballar moito no campo, en labores técnicas, sobre todo, o sea, non tanto como xornaleiro. Comezo así a levar traballei moito en Aceites Abril, traballei 6 anos, levando o departamento de Agro, que é un departamento que se encargaba da recuperación da hmm. oliveira galega. É moi curioso porque eu viña de Madrid especializado na oliveira, non? Caímos en Quiroga, que é un pouco o epicentro, no, da cultura da oliveira en Galicia. Eu non, o sea, non sabía, o sea, non foi a propósito, o sea, foi tamén algo como de que Hostia, que estuviera ensayando o colega. encántame. O sea, Sí, sí, sí. Ademais, xusto a carretera por la que vimos, que é a Nacional 120, para facela, na nosa aldea, quitaron, o sea, como que tiveron que excavar, ¿no? Para facer aí como a expropiación e tal. E xusto a zona que expropiaron chamábase as Oliveiras. O sea, que todo como moi ao redor da oliveira e do aceite que cada vez parecen unha planta pois moi máxica, ¿no? vouche Eh, facer un inciso sí, sí, sí. porque para que vexas un pouco esta unión ca oliva, ca oliveira, demais, a miña parella é de Jaén. Terra, Toma. terra por excelencia tamén das oliveiras, Sí, sí, do sí, sí, sí. aceite. O sea que, mira tú, Sí, un pouco tamén, non qué exactamente guay. esta unión igual, pero para que vexas un pouco tamén Ole. que está todo, está, a oliva está presente. Sí, está moi presente, sí, sí, sí. Sí, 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 no, a verdade é que eu super contento con esa ligazón, porque, de feito, eu teño familia en Úbeda, que é parte de Jaén. Tamén hai penso que tamén hai unha especie de ascendencia musical, ¿no? En Peito Escuro con raíces no sur, ¿no? O sea, Peito Escuro para min é algo como super mestizo, que celebra eso, ¿no? A impureza e non ter como, o sea, poder romper os patróns da pureza, ¿no? Digamos. Bueno, voltando un pouco ao que se contaba, sí, estábamos xa por aquí, entón eu estaba como inmerso nun proceso de atopar a miña esencia, porque como había algo que eu tiña que atopar, o sea, había algo que se movía por dentro miña que non daba sacado dun xeito como que dixera, ostra, é así, probaba cancións, probaba tal. Entón comecei a estudiar teoría musical basada na teoría jazzística, aprendí moito polo YouTube, máis, cun profesor xenial, se chama Toni, que ten un canal que se chama Count Blissett, que non sei, creo que non é consciente disto, ¿sí? pero guai, eu aprendín da hostia. Pillei un curso del, entón, tiña moita viaxe en coche, mentre visitaba agricultores sobre todo a zona do tercio máis sur de Galicia, ¿no? Pues, bueno, no, mellor de Santiago para baixo, ¿no? Porque eran pues as zonas donde había oliveiras, ¿no? Donde había cultivos de oliveiras e eu iba pues asesorando técnicamente a todos os paisanos. Entón, como que de repente tamén me pasou co galego, o sea, como que me vi inmerso en a cultura galega máis do rural, ¿no? Da terra, ¿no? De chegar ao campo e facer que o agricultor confíe en ti tamén, que é algo complexo ao principio, pero logo ao final é algo super agradecido. Entón, todo ese proceso de coñecer as foliadas, de coñecer os entroidos, de coñecer logo había tamén bastantes iniciativas de jam sessions por aquí, pola zona, con xente tamén moita de fora, de Francia, de Bélxica, de Holanda. Como que fais un caldo de cultivo, eu vexo como certas esencias aí como que estaban latexando, e eu estaba como todo o rato intentando buscalas a nivel estético,
coas melodías, coas letras. E cando naceu a miña primeira filla, que foi no 2018, ali comecei a cantar, porque eu daquelas, no grupo que tiña en Madrid, non cantaba, tocaba o baixo, o sea, compuña todo, pero non cantaba porque non me deixaban, porque cantaba moi mal. Entón, A ver, eras o eh, baixista. O baixista sempre é o sí, que claro, xunto co batera algo, o que non existe aí, que está nunha esquiniña, xa está. justo, justo. Eu, a verdade é que disfrutei moito esa parte, porque non me considero moi bo guitarrista, o sea, instrumentista non son bo. Eu considerome, bueno, pues un compositor medianamente bon, pero así a nivel interpretativo, instrumentista, nunca me considerei e non me considero. E daquelas pasaba o genial porque o baixo, ademais, era un grupo de punk rock, facíamos un pouco o que podíamos, non? Entón, o baixo tampouco era unha carga estética, ni Sí, melódica, ni nada. Entón, eu pasaba non perfecto. era como noutros estilos que sí que o baixo se pode notar un poquinho Claro, máis a súa claro. presencia, Sí, era como máis libre, máis disfrutar, xa está. sí. Eu pasaba o xeneal, a verdade, nos concertos. Penso que era, ao ter menos carga, era algo dos que máis disfrutaba, sen dúbida. Entón, nada, pues aquí cambia por completo, non? Xa quería meter como moita esencia miña, quería cantar. Cando naceu Lluvia, que é a miña primeira filla, no 2018, de repente como que quedaba dormida no meu colo, simplemente. O sea, se ia ao colo da nai non se quedaba dormida. Porque buscaba teta, bueno, cousas así, Sí. ¿no? Circunstancias. Cando descubrín eso, pues, como que o potenciai moito, deixaba moito no colo, cantaba moito. Cantaballe, o sea, como que improvisaba bucles, como moi tribais, ¿no? Digamos así, como tamén poñendo en práctica as cousas que estaba aprendendo nos cursos de teoría musical e demais. Como que ali comecei a ter como moita confianza coa voz, co canto, coa expresión, como a perder esa vergoña, ¿no? De dicir, ostra, pois podo facelo. As jam sessions, por outro lado, e as foliadas, pois eran o caldo de cultivo máis pues, para animarte, para cantar e que ninguén se xulgara, ¿no? De que non Mm. dixen, ostra, que mal canta, ¿no? O sea, como que deixeime ir un pouco aí, descubrín que, bueno, que pouco a pouco, mediante o entrenamento da voz, pues conseguíanse unhas melloras brutales, ¿no? E logo foi no 2021, cando xa nace Xares, que é o meu segundo fillo, cando, porque nese impasse de que nace Lluvia, que nace Xares, eh, eu tiña moitas ganas, xa tiña como todos os coñecementos teóricos e tal, pero o que non tiña era o tempo, porque estábamos tamén, seguimos facendo unha casa, coa horta, o traballo, bueno, ser do pai O que é a vida. O que é a o vida que é a vida, o que é a vida que che literal. quita todo. Sí. Entón, non daba collido a guitarra máis de 15-20 minutos ao día. Entón, pues, saían cousas como loops moi pequeniños que eran chulísimos, pero nunca chegaba a Mm. conectar con outra cousa para facer un tema. As letras que facía ainda seguían sen tadrarme. Bueno, unha serie de cousas que ainda es como parte da búsqueda, non? Sí. Eh, e cando nace Xares, de repente, pasa o mesmo que con Lluvia, porque o sea, non durme coa nai, ten que dormir comigo. Eh, tiñamos unha maquita destas míticas amiguitas que lle das co pé o Sí, neno sí. abanea, e quedaba dormido ali, pero tiña que ser, se tocaba a guitarra, lle cantaba. E se paraba, despertaba. Ostras. Entón, vivimos, vamos, o sea, abrimos a porta e temos o monte comunal prácticamente aí, e temos 400 hectáreas de monte precioso. E, e claro, pues, cando facía bo tempo, pues, saíamos fora e quedábamos fora, e cando non, nos metíamos no baño, porque era o único sitio con portas da nosa casa, e sigue sendo o único sitio con portas, e ali, pues, que tamén é un baño que está todo acristalado, que dá ao monte, entón é un baño moi bonito. Eh, e ali, pois nada, pois, o que quero decir con isto é que sempre estive rodeado como de unha natureza moi exuberante, moi salvaxe, a hora de compoñer así un pouco as liñas melódicas e as letras. E ali, pois de repente, tiña eses, non sei se eran 2 ou 3 meses de baixa, onde o único que tiña que facer era manter o neno dormido o maior tempo posible para que a logística da casa pois fuera sostible, que a irmá maior pois tivera a súa atención por parte da súa nai, e pola miña tamén, bueno, o sea, unha serie de cousas, entón eu Sí. tiña que estar aí chapando cancións, ¿no? E foi como un momento onde de verdade tiña pois un encontro coa guitarra, co meu neno, ¿no? E onde era funcional estar pois 2 ou 3 horas tocando a guitarra e cantando e compoñendo e atopei un pouco o xeito compositivo
de chegar a un pouco a esencia que eu estaba como anhelando, diría, incluso. Eu entraba en bucles, ¿no? Facía bucles de ritmos coa guitarra muteado, que é un pouco eh, como a liña estética así máis xeral de Peito Escuro, ¿no? Esas guitarras muteadas. Eh, e cando entraba como un pouco en bucle, desaparecía un pouco por dentro, digamos, o sea, como que estaba metido no bucle un pouco en trance, aparecían melodías que non sabería explicar moi ben. O sea, no, para mí non era unha cousa consciente de ir buscándoas, senón que era unha especie de conexión ou Íbate sintonización con... saliendo natural. Vaga Sí, redundancia, sí, naturalmente, sí. sen forzar, sí, sí. E logo, pois, eu tiña certas cousas das que quería falar e moitas veces era como enhebrar un fío nunha agulla, ¿no? Era como meter o fío na agulla, que era como o momento máis máxico, ¿no? E logo xa estaba a agulla co fío posto e xa era tecer, ¿no? Que tecer sí que era máis pues técnicas compositivas de, hostia, que quero decir isto, quero decir outro, aquí, sabes, xa como, pero sempre había como unha Mm. especie de momento máxico onde se enhebraba a agulla, ¿no? Pasoume prácticamente non, en todas as cancións sempre hai un núcleo, ¿no? Un corazón latexando que, que ven de aí, de algún, o sea, de estar na natureza, ou de estar na natureza, moitas veces tamén, ou de estar conducindo, o sea, de estar observando a natureza a pasar, porque por aquí é todo na zona de Ribeira Sacra, Serra do Caurel, que é por la zona onde nos movemos ahora, eh, claro, é constantemente unha obra de arte. eh, entón, conducindo, estando rodeado de este tipo de cousas, unha horta tamén, cando faz traballos, cando tes a parte consciente ocupada en cousas banales, digamos, como que sinto que é máis fácil conectar con cousas que están por aí arriba e que conectan con ideas e a través das letras, pues xa como que se liga a historia. Esa é un pouco a historia de Peito Escuro. Aí xa como que no momento que nace xa como que saen 3 cancións, atopo tamén o nome, a partir dos Paporrubos, que era unha especie de traducción mala, ¿no? Ao galego, como facendo honor, digamos, no, honor no creo que sexa, pero bueno, facendo como un pouco de mención a miña orixe mestiza, ¿no? De que nunca, o sea, non nací en Galicia, pero estou enamorado completamente de Galicia, e síntome galego, aínda que probablemente o papel non se aguante, ¿no? Pero era como un pouco o sea, o Paporrubos en castelán chamase Petirrojo, ¿no? Sí. Pero o rojo parecíame unha cor moi manoseada, gustaba máis a cor negra, ¿no? Entón, como que fixen unha traducción mala de un peti negro ao galego, ¿no? Sería Peito Escuro. Un pouco No, tamén como os a ver, Paporrubos parecían un símbolo de resistencia. a min non sei Sí. se traducción mala ou non, teria que preguntar yo, por exemplo, a un amigo meu que é filólogo a ver Ajá, que é filólogo galego a ver que ajá. opinaría, pero a mí me parece unha traducción maravillosa. Digo a verdade, porque senón Peito Escuro ten xa máis alá Sí, do nome artístico en sí, Peito Escuro ten máis forza, ten outro carácter, joder. sí. Sí, e además foi atopar o nome, abrazou as cancións dun xeito moi particular, o sea, a partir de elixir o nome, como que as cancións cobraron máis sentido e xurdiron como máis liñas a hora de desenvolver, ¿no? Ese concepto. Mm. Parecerme como un momento clave tamén, sí. É que E de feito, cada día ten máis sentido para min o nome. É que o do nome, eu sempre, cando falamos aquí, moitas veces non me gusta falar do nome, porque sobre todo xente que leva moitos anos xa, como preguntarlle polo nome, pois xa é un pouco aburrido para eles falar. No teu caso, era algo que che iba a Uh -huh. preguntar porque me parecía moi curioso e agora, pois encántame a explicación, pero que é certo que o do nome é unha, entre comillas, tontería, porque non é o máis importante, o máis importante é o directo, o máis importante é a Uh música, non? Pero ao mesmo tempo, sí que como teñes un nome, escoller o nome, como escolles un nome que non ten gancho, ou por exemplo no teu caso, non? Porque quen faga pop, quen faga rock un pouco máis xenérico, dá un pouco máis igual o nome, entre comillas, porque, bueno, fan un estilo que non -huh. ten por que ser, o sea, non ten por que estar relacionado co nome. No teu caso, un Uh traballo tan -huh. conceptual, un traballo tan marcado por todo o que estás contando, pola tua experiencia, polo teu entorno, por todo, claro, se ahora, por exemplo, é certo que se ti puxeses Rubén como nombre artístico, claro, Uh -huh. está guai, pero ao mesmo tempo chama máis Uh -huh. o feito que Peito Escuro, escoitas a música,
encontras como Sí. máis sentido a todo. Claro, é que o nome, como tantas outras cousas, é parte do lienzo artístico, non? O sea, é unha vía máis de expresión. Claro, no meu caso, por como concibo eu a música e as artes en xeral, eh, ten que sumar. O sea, non ten que ser neutral nese sentido. O sea, ten que sumar, en este caso, o xeito, o sea, eu o que experimentei foi que antes non lle daba tanta, pasaba un pouco isto, non lle daba tanta importancia ao nome, pero cando vin como o nome construiu, o sea, xa o profesor, o sea, que parece moi alleo, sabes? De feito, o sea, como que é o nome o que se O- construe a estética. Entón, como que, aínda que saíra da túa cabeza, ¿no? O que sintonizaras con iso, pero parecía moi super loco, o sea, porque enraizou moi ben, sabes? É como plantar non sei, unha estaca ben fonda e aí xa empezar a construir cousas, non sei, é Pero mira, curioso. eu non son moito de pensar en que o destino che leva a un sitio e o destino tal, non son Mm, moito deso. A veces eu tento pensar para dicir, bueno, foime mal, pois o destino vaime ya, axudar no futuro e tal, pero sí que escoitando a túa historia, ti dicías que non és capaz de deixar o fútbol, non? Porque ao final é certo que cando ajá, eres neno, pois os deportes, o fútbol, o sí, baloncesto e demais, pues, se estás nun entorno no que hai moitos nenos e os teus amigos están xogando e máis, é moi difícil moitas veces escoller ujú. outros camiños, non? Ir a un Os conservatorio patróns ou tamén, sí. tal, como Ujú, eu creo que agora é máis distinto. Agora creo que é máis fácil que os ujú, nenos e as nenas poidan ir por outros camiños, pero fai anos cando éramos nos xóvenes, pois sí que é verdad que era como todo máis destas catro cousas que había que facer e non salías dali. Pero escoitándote, vendo toda a tua evolución, todo o estudiar, virte para Galicia, todo como che foi pasando as cousas, non sei se é o destino ou quen foi ou por qué pasou, pero creo que sen dúbida para ti foi o mellor. Como evolucionou todo? Me refiro a máis, ujú, xa non personalmente, senón artísticamente, porque ti agora notas ujú. nas cancións todo o que estás a dicir, porque notase moita experiencia vital, notase moita experiencia do entorno, notase moita natureza en todo, bueno, en todas as dos cancións que tes feitas, e creo que sen dúbida foi o que mellor te podía pasar como evolucionou todo. Sí, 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 eu tamén o penso, non sei, a veces, o sea, eu encántame en realidade, o sea, no fondo penso que hai que confiar. En o momento que confías, comezan a pasar como cousas máxicas, non sei, tampouco quero como parecer de repente, non sei, Harry Potter ni nada de esto, sabes? Pero sí que hai un punto, e cada vez o experiencio máis, de, de, de confiar directamente, non lle chamaría destino, porque tamén sinto que hai, porque parece moitas veces que o destino, a palabra destino xa é como, xa ven ligado a que as desgracias tamén pues, ten que ser así, ¿no? E aceptalas, ¿no? Penso que completamente ao revés, ¿no? É como intentar sacar, é como confiar en que a vida está che poñendo diante o que necesitas eh, para desenvolver o camiño do teu peito, ¿no? Da tua alma, ¿no? Digamos, ¿no? O sea, como que no momento que confías radicalmente, pero radicalmente cos ollos pechados, comezan a ocurrir cousas que dices, guau, en serio, o sea, non sei, que o mellor ocurrirían igual, pero Sí, pero non as collerías dese xeito, pero aquí eu tamén culpolle moito, moito, moito esta sensación á natureza. O sea, a estar rodeado de natureza. A ver o río, a mí, eu cada mañá paso polo río Lor e vexo e que é como, ti, estás aquí 24 horas 24 horas botando auga, o sea, non é un rollo de, non, é que pecha de sábado a domingo, non, é que está constantemente, está deixando as pedras sempre planiñas, é como, claro, é como, fago como as troitas, non? Subo polas mañás, olor, e logo baixo. eh, Entón, como que, non sei, moi, conectar con esas cousas, é, a min, non sei, é que a mí non me, deixame moi enraizado. non me, o sea, estou moi de acordo contigo porque eu teño claro, non, que non só é o destino, moitas veces influe a sorte de estar no lugar exacto para X cousas, influe moitos factores en todo, Mm, non? Que é certo que non é algo máxico, non? Como dicías ti, non é cousa de Harry Potter nin nada desto, pero sí que cada vez penso un pouco máis que isto é obvio, non? Se ti non crees no que estás a facer, se ti non eres capaz de enfocarte ao 100% en algo,
aí xa que Ujú, olvídate de que, home, pode haber unha suerte igual, non? Pero é moito máis ujú, difícil, lóxicamente, axuda. E no teu caso, os que vivimos en cidade, notamos, eu noto estás en cidade, o supermercado te pecha non sei que, o bar non sei canto, a calle, a que eu vivo na Coruña, non unha gran cidade como Madrid nin Barcelona, pero ujú, notas o agobio moitas veces vas polo centro, vas en épocas de Nadal, notas eso, e creo que no teu caso, vivir na natureza, vivir nun punto no que, nun rural, lembraba agora da conversa que tiven con Catuxa Salón fai un par de meses, que ela marchouse tamén a unha vila a vivir no rural e Catuxa Salón a raíz deso, bueno, encontrouse mellor e encontrouse con ela mesma e demais. Creo que axuda a todo isto, a un proxecto personal, a un proxecto vital, a un proxecto musical, porque ujú, xa non tes eses agobios. O sea, ti te podes centrar moito máis na túa familia ou no teu proxecto ou en moitas cousas porque tes a natureza. E a natureza o que dis ti. ujú, Está ujú. 24 horas, o río non te di que se me queres ver, ás 9 pecho, ás 9 pecho, me ves até as 9 ou non ves río. E ti vas ás 10 e o Sí, río sigue aí. Vas ás 5 da mañán e o sí. río sigue aí. É curioso, sí, sí. O sea, eu sempre me vai parecer loquísimo. E Sí, a ver, sí que é verdade que na aldea, moitas veces pensamos na aldea como algo bucólico, ¿no? En realidade, na aldea, como estés inmerso nos ritmos, estás tamén sí, liadísimo cos tamén hai ritmos. cousas que o dicía Catuxa, que non é simplemente non que todo tan bonito Sí, de va, non, porque aparte tens que facer unha que tes os teus sí, traballos, pero se te dedicas a cuidar a túa horta, todo isto, tamén sí, dedica hai tempo, se tes animais hai tempo. sí. E sobre todo tamén un traballo de introspección, porque cando chega o silencio e simplemente estás rodeado da natureza, eh, hai momentos nos que estás ti contigo mesmo. E en eses momentos, pues, xurden, o sea, como que veste un pouco a outras luz, ¿no? O sea, por que estou facendo isto? Hostia, e isto agora? O sea, es como que está, claro, que se estás como en una vorágine de actividade, de teño que ir ahora a esto, a outro, a outro, pues tes menos, quero decir, fago isto análogo un pouco a vivir na cidade, como que sempre hai unha velocidade máis, ¿no? Na cidade. E no rural hai moito traballo físico que facer, pero tamén moito traballo mental da soidade, ¿no? Eu penso, o sea, a min personalmente encántame ese traballo, ¿no? De escarbar eh, e ver a condición humana, o sea, observar a condición humana como en tercera persoa, sendo eu como suxeto observado, ¿no? Mm. E ver un pouco que somos a nivel cultural, a nivel biolóxico, a nivel hormonal, unha serie de cousas que son super interesantes e como eso vai fluctuando co tempo, coas vivencias. É un traballo que non moitas veces é agradable porque atopaste con situacións como incómodas, ¿no? De, ostras, teño que aceptar esto de mí mesmo, ¿no? Pero sí que o recomendo a todo o mundo, claro. Parte de Peito, o sea, Peito Escuro, o que espero, bueno, non espero moito en realidade. Simplemente, pero sí que está feito como Peito Escuro, todos os temas e todo o concepto está feito como para desgarrarnos, ¿no? E liberarnos de das cousas que non son nosas. Como foi ese momento no que vale, ti estás co teu segundo fillo cando empezas xa a ver, tes o nome, pero cal é como lembras o punto no que xa vas pa diante, é dicir, xa tes o nome, tes as cancións, decís empezar a gravar, decís empezar a darlle forma xa definitivamente e presentarte en sociedade. Como te Ujú. sentiches nese momento? Pois foi indo a tocar a rúa en Monforte de Lemos. O sea, eu sinto que foi a primeira vez que decidín como compartir un pouco estas cousas. Estaban como que entroume así como un, ostras, teño que buscar colegas que toquen isto e outro, montar unha banda, montar un set. E a verdade é que dixen, uf, non. O sea, además foi xusto despois do COVID, como igual moitísimas revolucións mentais Hmm. que ocurrían. E a verdade é que a forma máis honesta de facelo cando tiña como 6, 7 cancións e tamén para ver, porque eu sentía que eso era hostia, o sea, eu estaba super contento das composicións e claro, eu falaba cos colegas, oh, que guapa están, sí, pero ao final tamén é sesgado, ¿no? Non te sintes Sí, que porque sexa como algo super seiro porque hai un amor por claro, detrás un como que amigo, home, un amigo de no, verdad, eu creo que un amigo de verdad debería dicir, oye, pois isto igual non é sí, perfecto, está tal, pero claro. sí que é verdad que moitas veces a ti presentache algo, ves a ilusión na cara da xente e dixo, mira que tengo estas cancións, e claro, ti igual pensas ti,
vaya puta mierda, e dicir, que guai, Claro, hai que darlle un pouco máis de for, pero que guai. Claro, sí que é verdade que precisas claro, esa sí, é terceira, curioso, sí. esa imaxe de fora externa completamente de alguén que non te coñece. Claro, eu, claro, eu quería algo, o sea, quería aceptar o fracaso, porque para mí ir a tocar a rúa é aceptar o fracaso, ¿no? Porque en realidade aceptar o fracaso e a vez como valorar e agradecer moitísimo a conexión, ¿no? Cando pasaron, imagina, 30 persoas e ninguna mirou, pero hai unha desas que sí que mira, buah, é como unha pasada, en plan, é algo tan... Porque sintes tamén, sinteste eh, generoso, sí, pode que se sea a palabra, sinteste como, buah, teño isto, fago con todo o amor do mundo, dou sen recibir, ¿no? Sen pensar na resposta, ¿no? E cando hai unha resposta é máxico, é genial. Entón, como que comezou así un pouco o rollo, logo, pues, uns colegas que teñen aí, pues, fan unhas festas nun pouco pequeniño, en Tronceda, por aquí, por la zona, que teño moitos colegas, foron moitas das jam sessions onde aprendín moito foron neste pobo e tal, ofreceronme, pois, nada, tocar nas festas, que como, pues, genial, ¿no? En plan, todo cheo de colegas, e aí toquei, e logo comecei un pouco a facer o ano seguinte, que isto xa fora o 2023, comecei a facer así tabernas e pasar a gorra despois, por aquí pola zona de Caurel e Ribeira Sacra, tamén fun pa a zona do Támega. Bueno, fixen así un pouco, así como as que estaban máis a man, ¿no? Que sabía que programaban algo de música en directo. Logo, ano pasado, xa como que tentei un pouco profesionalizalo, no sentido de, veña, a ver, si temos as cancións, porque xa tiña como composicións, tiña xa da Bondo, tiña, pois, daquela xa tiña 16, agora teño prácticamente hai 30 cancións no, no peto, e daquela xa como en plan, vale, o sea, eu seguía como compoñendo e como que dixen, veña, vamos ver, entón como que xa comecei a intentar coñecer como funcionaba a industria, a, a amplificar o concepto creativo máis aló da música, non? Xa comecei a gravar con Alex, un colega de toda a vida, que é o director dos dous videoclips, comecei pues, a plantexar un guión, descubrín que me flipaba guionizar, que me flipaba interpretar, que me flipaba unha serie de cosas audiovisual que eu apostaría que me fliparían, pero non dese xeito, sabes? Cando me puxen a facelo foi en plan, wow, pues disfruto moitísimo desto, ¿no? De tamén incluso a produción das rodaxes, é un pouco incómodo porque tens que facer un pouco todo, de interpretar, guionizar e producir, Estará aí a todo, pero pero mola. estaría todo. Sí, bueno, moitísimo. Estou super contento de haber conectado con esa parte. Entón, nada, fixemos o primeiro videoclip no 2024, en febreiro, e aí como que comecei pues, un pouco a ver como funcionaba a industria, intentar falar con colegas que tiveran así como máis trato, ¿no? Con axentes tipo, pues, con managers, con axencias, con selos, un pouco ver o panorama, porque ademais en Galicia hai, creo que teño tamén unha sorte, temos unha sorte de este entramado, ¿no? Industrial da música en Galicia, porque é a vez, o que vexo, ¿no? De fora, é moi profesional, pero a vez moi accesible Sí, tamén. sí, sin Accesible de dúbida. cara a que rápido se abre a porta para que entre xente nova e se lles escoita sempre con moito respeto. O sea, eso pareceme tamén unha das sortes, ¿no? De que ten peito escuro, neste caso. E nada, pues comezo esto, a intentar darlle un pouco forma a nivel estético pues eso, en máis campos, ¿no? Audiovisual, no estético, e de repente pues atópome co teléfono de Iago Pico un día na horta, pasamos un colega, e chamo en plan, ostras, estaba escoitando ademais o disco de Diluvio, así como escoitando, levaba como 3 escoitas seguidas, así en plan, buah, que guapo isto, como eu, vai quedar da hostia, tal, non sei que, chamelle, como ella, porque é unha persoa encantadora, pues atendeume con moitísima atención, e quedamos así como en falar, isto era como por abril de 2024, e quedamos en falar en setembro porque ele estaba liado coa xira de Tanxugueiras e demais, e falamos en setembro, eu marquei unha sinxeta aí no calendario en plan, buah, Non, veña, non olvidarse temos de que falar voltar con a falar. Yago. No, estive en todo o verán pensando. No verán fixen como
pois algúns bolos un pouco xa máis grandes, así, pois, para o concello, para cousiñas así, pero como plantexando moi, como metendo as enerxías un pouco en ver que facía, ¿no? En guionizar outra canción, en como iba a facer, pois Iago non me decía que sí, pois buscar un plan B e tal, máis logo de obra na casa, no verán, facendo tellado. Entón, tamén o 2024 foron os primeiros bolos con María Rojo, que é a percusionista, e con Eva de la Iglesia, que é a persoa que fai o son e o apoio técnico así nos bolos, coas que tamén comparto o proxecto empresarial, o tema dos desbroces, as podas, os tratamentos helvícolas, bueno, todo isto. Eh, entón, como que foron varias cousas que parece que non, que o mellor non houbo moito movimento a nivel de bolos, pero en realidade sí que houbo moito To- traballo así como de ese bambalinas. traballo de detrás mira, na conversa anterior que gravei con Irene falábamos un pouco da parte legal, da parte de ter claro a produción, de ter Uh -huh, claro con quen gravar, como gravar, ter claro un pouco o uh futuro, -huh, que despois os plazos lóxicamente se poden cumplir ou a veces pois non os podes cumplir porque a vida, como falamos, levache, pero moitas veces o problema de moitos proxectos é que comezan polo tellado de vamos a publicar, pero non tes claro que imaxe queres ter, non tes claro como queres plantexar cousas, e no teu caso, o que dicía, non, vas tocando, pero ao mesmo tempo vas creando todo o entramado que é necesario para que un uh proxecto -huh, poida ter unha oportunidade mínima, polo menos, de funcionar. uh -huh. Sí, sí, comezo tamén un pouco a estudiar outros proxectos así emerxentes, fíxome moito tamén en Senra, en Carlos Ares, toda a comunicación de Tanxugueiros, o sea, como que empezo como a ver, o sea, porque eu, ademais, daquelas era bastante anti-redes, ¿no? Bastante outsider no sentido de, wow, non sei que, pero a verdade é que non sinto que lle dera a volta a miña forma de pensar no sentido de sigo sendo a mesma persoa, o que sí que son como moito máis consciente de como funciona a industria e asumo Hmm. certos sacrificios, ¿no? Que hai que facer, porque ao final eu podría estar tocando as miñas cancións monte toda a vida, Sí. pero en realidade quero que se escoiten, quero poder, o sea, sinceramente quero poder vivir de esto. Ainda, o sea, hoxe sería un soño, ¿no? Pero para min é algo, unha utopía, o sea, eu encántame moverme por soños que parecen inalcanzables porque non hai frustracións polo camiño. É que Porque son tan locas que... mira, eu cambiei a miña evolución desde que empecé este proxecto estes máis de 3 anos, casi 4 anos, entrevistando a, como decía, máis de 150 personas, proxectos, Uh -huh, eu pasei por etapas de es que por que a xente, moitos artistas pensan en que queren vivir da música co complicado que é, despois dixen, buah, é que hai que creerse que queres vivir da música, e agora o que penso é que é tal cual o que ti dicías, ter ese soño que hai que saber que é moi complicado de conseguir, que vivir da música, que lóxicamente non se consigue dun día para outro, pero como falábamos antes, non? Ter un obxectivo, porque senón, eu creo que se non tiverades vos un obxectivo de quero, oxalá nun futuro, vivir desto, uh -huh, aguantas facendo música a un nivel un pouco máis profesional 2 meses e non eres capaz de uh -huh. facer todo o que conleva. O sea, que ese obxectivo non é tontería telo e, lóxicamente, sabendo que é complicado, non? Pero ter, oye, no horizonte quero isto. Se depois non pasa, bueno, xa sabes que non que é difícil e non te vas a levar unha decepción grande, pero si enfocarte Claro, nesa posibilidad. sí, e sobre todo non, cando teñas bastón e xa che falten dentes e cousas así, non decir, o sea, No, a miña obsesión é non decir, ostra, é que quedou isto sen facer, mm, sabes? É que podería haber intentado isto, non o intentei. Eso sí que sería para mí un fracaso maior, é que sabes? tal cual, porque eso pasa. Seguramente moitos adolescentes, moita xente agora de 30, 30 e pico anos, 40, 50, lle preguntas e lle dis, joder, que non fixen isto, quedei con ganas. Eu, por exemplo, unha das cousas que máis me teño dúas cousas que, bueno, teño moitas cousas que me atormentan, non? Na miña Claro. complicadamente, pero teño dúas que dun tempo para aquí me fastidian. Unha ten que ver co que estou a facer, porque eu sempre quixen facer periodismo, en bachiller, Ajá. tes a mítica de que deixas de estudiar un pouco, pasas aí tal, Uh -huh. empeoraron as miñas notas, collín un camiño que tiña que ter collido, fun por ciencias, non fun por letras, non conseguín notas ni nada, non entrei, foquei os meus estudios por outro lado. E agora facendo isto digo, joder, a carreira non me implicaría vivir desto, pero sí que me tería aportado
outros coñecementos que sean importantes. E outra cousa, moito máis banal, moito máis tontería, eu facía judo de pequeno. Ujú. A lo da casa, facía judo tal, moi guai, me gustaba, tiño gañado algún pequeniño trofeo, e cando pasei o instituto, para facer judo tiña que ir a Coruña, eu son de Cambre, tiña que ir a Coruña, era moi complicado, Ujú. claro, dixenlle, mira, no, é que prefiro ir ao parque cos amigos, non sei que, tal, tal, tal. E agora o penso e Claro, digo, joder, por que deixei de facer judo si era algo que me encantaba? E é o que estás a dicir ti, intentar as cousas. Despois, oye, será mellor ou será peor, pero polo menos diste, oye, intentei vivir da música, intentei ter unha carreira. total. Xa está, pa diante. Sí, sí, sí. Sobre todo disfrutar o camiño tamén. Que, por certo, Daniel, aínda podes apuntarte a judo, eh? Uf, En setembro. ahora, mira, ahora teño excusa para non facelo, que teño o ombro jodido e non podo. Mira, Ahora teño excusa. No, pero sí que podría a mí, facelo, sí que é verdade que a ahora mí, podría facelo a disfrutar, non total. pasaría nada. A mí pasoume algo parecido co tema dos estudios, que isto, o sea, pasei no increíble, aprendí moitísimas cousas na enxeñería agrícola. En moitos aspectos non o cambio, pero sí que tiven tamén pasoume o tema, o mesmo co fútbol o teatro. Eh, Foi como, ostra, quero estudiar marketing e relacións públicas, pero como sacaba moi boas notas en rollo en químicas, o sea, así, sabes, o sea, como todo en ciencias, o sea, en realidad era un farsante eu, porque non sabía, o sea, non estudiaba nada, pero tiña como esa habilidade comunicativa de que o que leía, pues como que era, o sea, se me quedaba moi rápido, sabes? Non sei, como que sentíame un farsante porque non estudiaba moito, pero sí que tiña facilidade de un pouco como que aprendín a aprobar exames tamén, non? Esa habilidade tan xenuína do noso sistema educativo, non? Aprender A a replicar. aprobar exames. A replicar, sí, sen ter como unha conciencia do que estás facendo, non? Entón, como que me dixeron, no, estudia enxeñería, tal, non sei que ollo, que a enxeñería aportoume moitísimas cousas todas boas. Pero, pero sí que tiña como ese punto de ir por letras para ir a marketing e relacións públicas, porque encántame un pouco, sobre todo, a antropoloxía que hai detrás do marketing. Eso apasioname, ¿no? Como marketing xa nos coñece máis que a nosotros mismos, ¿no? Sí. Eh, esa parte sempre me atraxo. Pero, non sei, quedou aí. Foi unha das cousas, bueno, un pouco como paralelismo co periodismo, ¿no? E dicías o de Iago, porque claro, a mí unha cousa que me flipa Ah, sí. do teu proxecto ademais, por máis alá do que dicía, non, que me parece un proxecto moi fresco, un proxecto distinto do que podemos escoitar, que sempre a mí me encanta que salgan proxectos similares, porque hai que ter proxectos similares sempre para ter Ujú. alternativas, pero me encanta cando hai cousiñas que aportan algo distinto. Claro, unha cousa que eu flipei cando foi co primeiro lanzamento xa, me parece que me fijei dese detalle, de Iago, de estar traballando con Iago Pico, porque claro, eu sei que é unha persona moi accesible, sei que é unha persona que non se Ujú. casa con proxectos necesariamente grandes, que podía facelo, non? Ahora mesmo Ujú. co conto de Tanxugueiras podía simplemente traballar con xente top da industria española e europea e Ujú. mundial, pero eu sei perfectamente que traballa con moita xente, proxectos emerxentes, Sí, proxectos que bueno, el lle aportan cousas tamén como produtor e seguramente sí, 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 o sí. teu proxecto lle axuda tamén a enriquecerse, pero foi como, hostia, está traballando co puto Iago joder, é Ujú. innegable que é un dos mellores produtores que hai agora mismo, eso creo que é Sí, sí, totalmente, sí, sí. dicilo non é tontería. No, no, daste conta, ademais, os 5 minutos de traballar con el. De que é unha pasada, sabes? O sea, no, o sea, ten moita experiencia, non sei. Logo tamén ten moitísima creatividade, unha fonte constante, sabes? É curiosísimo, non sei. É unha experiencia que recomendo tamén a todo o mundo, traballar con Iago Pico. De esas cosas Sí, que pase no futuro, ti xa te vas a levar a experiencia de ter sí, traballado con el, que supoño que eso xa é un premio de por sí, non? Xa ten que darte a sí, ti sí, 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 orgullo sí, sí. tamén. Sí, sí, xa é un obxectivo cumplido. Sí, sí, sí. Sí, sí, por suposto. O sea, non me quita a fame, digamos. Quero decir que sigo tendo fame de un pouco máis, un pouco máis. De feito, cada produción que facemos, cada single que estamos sacando, é un pasiño máis. O sea, nos sentamos no estudio dicindo, veña, outro, vamos a tomar máis risco, vamos a tomar máis risco.
intentando atopar cada vez máis a esencia, no, o sea, o corazón do proxecto. E con Iago, pois iso, vi o vídeo sen que estivera alborada, sin que estivera todavía editada a canción, gustoulle moito, falamos de que en setembro víamos o tema. En setembro presenteime porque ele estaba hiperliado, entón pois non daba a contactar con ele. E presenteime nun acto que da Xunta da Consellería de Turismo que facía na Raya, na zona de Verín. Estaba el invitado, de feito foi Noelia, a miña parella, que me dixo, no, vas apuntado de obligado. Foi como unha especie de regalo de cumple. Eh, e nada, pues Noelia obligoume a ir a ese sitio onde estaba Iago e aí falamos e xa como que concretamos un día para vernos e tal. E xa foi empezar a traballar en nada, como se estivéramos traballando toda a vida, o sea, non houbo, non sei, ele entendeu perfectamente o concepto dende o primeiro día, e aportoulle moitísimo, o sea, e sigue aportándolle ao proxecto. Creo que Peito Escuro é un proxecto moi de Iago Pico tamén. Claro, porque eu supoño, eu sempre unha dúda, non, que teño un pouco cos proxectos, que é o feito de un pouco que falaba ao principio, non, cando o nome, proxectos máis xenéricos, entre comillas, pois hai cousas que non son tan importantes. Lóxicamente o produtor é importante porque o produtor pode facer que sones extremadamente ben, aínda que a base sexa unha merda, eso o produtor pode axudar, pero tamén o produtor pode facer que o que sona ben o resultado non sexa óptimo. E supoño que no teu caso, sendo un proxecto tan personal, con tanta identidade, con todo o que estamos a falar que rodea da natureza, da tua experiencia, como se foi creando, supoño que para ti tamén era importante ter un produtor, máis alé que fose Iago ou non, pero fose quen fose, que entendese perfectamente o que faz e o que ti queres presentar, non, porque non todo o mundo é capaz de plasmalo da forma cercana, polo menos, ao que pasa pola tua cabeza. Totalmente. Sí, tamén, o sea, é unha parte tamén de o que se decía antes, de confiar tamén, ¿no? O sea, eu tamén penso, as cancións as toquei moitísimas veces, pero se eu tamén intentaba amarrar todos os detalles e que tal, tampouco iba a sonar como moi amarrado, sabes? Moi, non sei, o sea, tiña tamén que confiar, ¿no? No proceso de tal, e Iago é unha persoa excelente para darlle a confianza. E Iago tamén potenciou moitísimas cousas que fan especial o proxecto, por exemplo, nos, por supervivencia, a primeira, o sea, Alborada é unha pista nai de guitarra e voz gravada na igrexa de Augas Mestas, que é a miña parroquia. Me deixaron as chaves, e aí con 3 micros e un colega, Arturo Aroxiae, gravamos de tirón, o sea, vai sin claqueta, vai como o como sería tocala na rúa. E logo a maiores lle metimos sen claqueta as percusións, que foi como un encaixe de bolillos tremendo. Bueno, en realidad saiu bastante orgánico, para ir sen claqueta saiu como, porque eu xa tiña como, había momentos nos que se aceleraba, outros nos que se retrasaba un pouco, pero xa os tiña eu sabidos, ¿no? Por así Sí. decirlo. E metimos o sea, Iago colleu o tema coa pista de guitarra e voz e un djembe metido aí, un djembe é unha lata destas de patacas míticas Sí. destas, non sei, non me acordo da Sí, marca, pero metálicas, así de como de bonilla, bueno, estas sí, cousas, sí, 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 sí. aí está, bueno, ya la vista. Sí, sí. Entón, colleu así o tema, el xa lle meteu todo o ambiente de sinte, deixou a percu ben, misturou todo perfecto, e fixolle aí arranxos que enalteceron. Claro, ao non estar con unha claqueta todo ben medido, pois está un pouco limitado, ¿no? No sentido de que non podía tocar moito porque a guitarra entraba polo micro da voz, e a voz pola guitarra, entón, pues, era complexo, ¿no? Ainda así creo que quedou un traballo super honesto no sentido de que sona como sona unha igrexa, digamos, ¿no? E as cousas que hai a maiores, pues, ensalzan o traballo. E logo, lexos de decir, pues nada, vente ao estudio, grabamos as voces aquí, non, me dixe, toma, este micro, e vas a ir outra vez á igrexa a gravar o E segundo vas single. facelo da mesma maneira. Claro, ahora con claqueta, xa como intentando facelo xa dun xeito máis profesional, digamos, ¿no? Pero él, para que vexes un pouco o detalle, ¿no? Que él non só que respetara, sino que potenciou eso, ¿no? En plan, vale, esto te lo de especial ti, pues vamos a Sí, facer un pasino máis. porque el podía coller e dicir, vale, eu traballo contigo, me mola o que faz, me molan as tuas cancións, o que me estás presentando que pode vir no futuro está guai, pero eu quero ter o control de todo dende o primeiro momento, quero que veñas aquí a gravar, decidir tal, e non, faino, mola eso, joder, mola Sí, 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 sí. que queira manter esa esencia porque ao final o mismo, non?
que sones un pouco máis orgánico, que sones como dicía non, que se parezca máis como da rúa, máis así, máis sen pasar polo estudio, tamén é un punto moi favorable. Sí, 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 sí. Sí, sí, sí. Logo, a ver, a idea logo é tentar cada vez atopar un son máis complexo, ¿no? Sí. O sea, máis que se alonxe un pouco da... Que sempre vai estar aí latexando, ¿no? O tema da rúa, de guitarra de voz, de pel con pel, digamos, ¿no? Pero sí que a miña idea é intentar darlle as máximas dimensións agora mesmo o sea, ir medrando neso, ir atopando é un pouco xogo, de ir a topar a estética e o son de Peito Escuro. Eu creo que estamos, vamos, que con Iago é bastante fácil atopalo, la verdade. Sí, porque, non deixa de ser que ti tes publicado Alborada, acabas de publicar Metamorfose, certo que ti tes esas 30 cancións, non, que dicías antes que tes aí xa un pouco na túa mente, un pouco feitas, pero non deixa de ser un proxecto que todavía estás en construcción, o sea, tes moitas cosas claras, Sí, pero ao final cada canción que publicas, sí, cada concerto que des agora, tamén te axuda a ir sí, dicindo, vale, pulir esta cousiña, pulir esta outra, pois mellor isto outro, que tamén está guai sí. ir construindo agora unha vez que xa estás fora. Sí, si hai un concepto de álbum detrás, que además pasou como co nome de Peito Escuro, ¿no? Atopei o concepto do álbum que abrazou de repente a certas cancións e dixo estas, o sea, creou unha especie de, de fronteira, digamos, entre o que está dentro e o que está fora. E, e a verdade é que o álbum vai se chamar Semente na Senda. E xa está como perfilado, xa están un pouco tiradas as liñas, ¿no? Hai que temos todavía un pouco de traballo a nivel estético, de estilismo sobre todo, de certos detalles que aínda pois estamos comezando a valorar e tal, porque eran cousas que vindo de novas pois non lles das importancia e logo ves que ten unha importancia brutal, ¿no? O estilismo, eh, pues certas cousas dos videoclips, ¿no? Para que vayan, bueno, Nunha liña, non? profesionalizar sí, profesionalizar este tema e darlle o valor que tenga este tipo de detalles, ¿no? E logo, pois, intentar tamén ter un directo como máis complexo, xa o son cada vez vai ser máis complexo, entón, pois, intentar adecuar o directo a ese son, a esa complexidade, e, e seguindo traballando a tope no este. A idea é que para principios do ano que ven ter listo o traballo, telo listo antes para poder, sabes, para andar con prazos así un pouco colgados, e non que sexa unha carreira de, ostras, que non Sí, chegamos. non poñer agora un plazo de dicir o disco vai estar en febreiro e que de repente chegue decembro No, falten cousiñas por pulir e digas, hostia, é que non me queda nada. sí, sí, quizáis todavía data non temos, pero tampouco quero deixalo etéreo ata, sabes, porque tamén cando tes un prazo tamén obrigaste un pouco Sí, a veña, pum, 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 teño que facer. Pero sí que é verdade que cando eso, por experiencia, cando ese prazo non está ben calculado, é limitante para o resultado, ¿no? Entón, agora é o complicado de calibrar esa balanza, ¿no? Pero bueno, que en realidad é genial. pero mira, por exemplo, das cousas que estás comentando agora, o tema videoclips, que como dicíamos, estás nunha das localizacións dese segundo vídeo, eu sempre o direi, eu sei que agora publicar vídeos, facer videoclips é costoso por tempo, por cartos, por moitas cousas, non? E non é tan agradecido para moito público, o público moita xente non valora un videoclip, a xente quedase co Spotify e non se para en ir a YouTube e demais a ver os vídeos. Pero a mí me encanta cando vos animades a facelo porque ademais un caso como o teu axuda un pouco a darlle ese envoltorio final ao que estás escoitando porque axuda como a entender un pouco mellor a mensaxe ou simplemente a valoralo de outra maneira, non? E me flipa que teñas eso como unha parte importante do proxecto, unha parte importante de Peito Sí, Escuro. sí, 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 sen dúbida, pareceme, ademais de moi divertido, moi definitorio de calquera proxecto, penso tamén, eh? O sea, eu non sei, é que os proxectos últimamente que máis me chegaron ou que máis conceptualmente todos estaban arropados cunha estética moi como de orfebrería, ¿no? De esto ten que mostrarse así, esto así, esto así, esto así. E iso parece un arte tremendo, o sea,
encántame esa parte da comunicación audiovisual, non? De como sumar aos conceptos das cancións, o concepto do disco, como sumar con imaxes, con xestos, con actitudes, con poses, non sei. Cada cousa que vexo que pode ser que pode ter algo de peso artístico, non sei, encántame. É algo que digo, ostra, con isto tamén se pode xogar. Vale, pois peito escuro en este, non sei, en este parámetro, pois debería ser así, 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 non? Se queremos comunicar isto, non? Porque o núcleo témolo claro. Agora, como chegamos a todas as vertientes, non? Como chegamos en redes, como chegamos nos tirimos dos concertos, como chegamos nos propios interludios entre canción e canción, que tipo de personaxe de peito escuro neses espazos. E así como que é todo como moi moi suxerente constantemente. E dos directos, dicías que queres ir un poquinho tamén dándolle forma, buscando o mellor sonido. Eu dicía ao principio, non me equivoco, que actuaches no Millo Verde, non? Creo que fuches parte. Que tal a experiencia? Porque claro, ti dicías que isto quero puntualizar unha cousa que me maravilla que na túa zona existan jams, existan posibilidades que a min, eu sempre direi que unhas cousas Madrid, odio Barcelona, non son cidades para min, hai demasiado agobio, non me gusta, pero unha cousa que me encanta de Madrid, por exemplo, a veces que vou, tento ir sempre a algún micro aberto, eu non canto, eu non toco, pero me gusta Ya. ir a ver a xente, e as jams, os micros abertos, me parecen maravillosos para que xente como a ti, non, que nunca cantou, que nunca igual fixo cor, pois, oye, vas ali, é fácil poder cantar, poder animarte porque é un ambiente no que nadie juzga ni nada. Eso me parece maravilloso. Pero dicía, non ti xa tocaches, estiveches en bares como dicía, non fuches xa facendo algunha cousiña, pero agora que xa é peito escuro, agora que xa tes forma, que tal foi a experiencia de xa empezar agora a facer estos bolos xa co proxecto para o público xa directamente? Pois moi boa. O sea, eh, a verdade é que hai certas conexións coa xente, co público. O sea, hai moita xente que chora nos concertos. Que é bonito eso, Eh, sí, é precioso. Ademais, choran dun xeito bastante poderoso. Non sei como explicarlo. É como, o sea, o que me ten dito, ¿no? Como que unha especie de limpeza, ¿no? É algo como que, o sea, pasoume a mí tamén no oído compositivo. Eu tamén limpei moito, e sanei moitas feridas, ¿no? Entón creo que esa enerxía queda nas composicións. eh, Cando hai esa comunión co público, que polo momento, claro, a xente non se achega en masa porque non coñecen o proxecto, o sea, non tal, tampouco non tocamos como en prime time, digamos, en No Millo Verde, que tocamos na sesión Bermú, entonces, pues claro, a xente do Vendas estaba todavía pues estaba aí renqueante un pouco. dormindo. Sí. Pero foi genial porque conectamos, o sea, ves perfectamente con quen conectas, ¿no? É algo como moitísimo máis pel con pel, e logo cando baixas, ¿no? Ves o feedback, comentan xo, é algo precioso, sí, é algo que é máxico no sentido de que estás como o día de antes estás super tenso, o día despois estás tamén como un pouco, que pasou, pero logo o pouso que queda e as reaccións da xente, a verdade que son geniales. É Hai que xente que é capaz de chorar bailando, que é algo que para min era un objetivo principal. É que eu sempre direi, eu falaba, por exemplo, na última conversa, non? Que con esta rapaza con Irene sacou unha canción que chamou un dedal e fala da súa relación ca nai e demais, e eu, bueno, por como estuve vindo estas semanas por circunstancias, estou un poquinho máis cerca da miña nai e tal, e esa canción fíxome chorar 3 veces. Fai un par de semanas fui a un concerto dun rapaz británico de Olimars a Londres, a velo, un rapaz que leva 15 anos e fai un rollo pop e tal, e cantou unha canción cun chico a piano, el cantou sen nada máis, é unha canción dedicada a unha persona que perdeu, eu non lembrei da miña avoa e chorei, é unha canción que eu nunca pensei pensar na miña avoa e chorei, e eu sempre direi unha cousa, eu non sei se un tema é perfecto musicalmente, se unha voz é perfecta, eu non teño capacidade para dicilo con motivos, non? Pero cando alguén chora cunha canción, cando unha canción provoca que ti estés tocando e vexas a xente bailar e chorar,
para min eso xa é temazo, e para min esa carreira, máis alá do que poida vir Y, económicamente, lóxicamente, pero para min esa carreira xa é un éxito porque xa co que ti fixeches na túa casa, co que ti gravaches ou estás grabando con Iago ujú, no estudio facendo dándolle forma, consigues que alguén chore e seguramente o chorar nese momento fíxolle, como dicías ti agora, a ti te sanou un pouco o nivel compositivo e esa persona seguro que se foi para casa un pouco máis ujú, sana do que tiña por dentro. E iso é precioso. ujú. La verdad es que encanta pensar que, que eso ocurre así, asiduamente, sí. Sí, para min é algo que ten a música o arte en xeral, non? Esa capacidade de comunicar cousas que non somos capaces de comunicar, pois, falando así, non? Por feridas ou por simplemente por a incapacidade da propia lingua, non? Do propio linguaxe, de que non se achega a todas as esquinas que temos nas cabezas, non? Eh, sí, eso, o sea, o que diste, eso xa paga a pena de todos os esforzos, cando chegan momentos así, son E, xeñais. De feito, outro día, no Millo Verde, chorei coa batucada, para que che pagas unha idea. O sea, é unha cuestión xa, eu, cando noto esa conexión a nivel colectivo de... O sea, penso que ao final chorar de emoción, ¿no? É unha cuestión de que se está conectando coa idea coa que sintonizou o compositor a compositora ou coa idea coa que está feita a batucada, ¿no? Que veña, vamos disfrutar. No momento en que conectas, a mí é automático, saenme as vaguas, eh, non sei, estou constantemente tamén como sendo como unha especie de arqueólogo de esas sensacións, ¿no? De decir, ostra, isto me fixo llorar, por qué? Por que isto sí, isto non? Por que isto agora? Por que isto, non sei, estou como constantemente na búsqueda de esa mariposa voando, ¿no? é que é verdad, porque a música, aparte, cancións que nunca te fixeron chorar, de repente, por unha circunstancia X, fante chorar, simplemente porque ves pues, a xente disfrutar, pues, choras ou lembraste de alguén ou algo, e sí que é verdad que a veces o penso e digo, primeramente esta canción non, vale, que sí, que no concerto a dedicoulle unha persona que perdeu, pero vale, eu a miña avó xa non morreu fai 2 días, quero dicir, xa escoitei esta canción e sin embargo nese momento choras ou o que dis ti, estás vendo algo random que non ten por qué, de repente estás emocionado polo que estás a ver. Eu, por exemplo, emocionome moitísimo agora cando artistas que vos entrevisto, despois vos vexo ao mellor nun escenario e vexo que a xente vos aplaude, eu a min choro un pouco, o sea, teño chorado con grupos como Sí, sí, Neria ou sí, sí, Capital sí. Bosco que pasan por aquí e agora vexo que están saltando de tapiñas e van pouquiño a pouco enchendo máis sitios, están chamando, por Qué exemplo, guay. Arleria, que son un grupo de aquí da Coruña, tocaron no Fi de Villalba Sí, coñezas. este ano. Sí, sí, Claro, sí, eu sí, sí. velas no Fi de Villalba, si, era a primeira hora, todo o que queiras, non? Que vale, non había moita xente, pero eu velas nun festival tocando, e como estaban disfrutando, eu un momento que saíronme vaguas Qué de dicir, guay. joder, que guai de ver eso, e mola, cando a música e a xente e todo isto provoca, é espectacular, é Oh, espectacular, pues qué lindo, Daniel. é Qué espectacular. guay, Mira, qué guay. por ir un pouco para non quitarte Pero, moito máis sí. tempo do... ¿Sabes qué pasa? Que quédame 3% de batería. É a putada. Pois facemos rapidamente. O sea, eu quedábame aquí, vamos. Nada, Sí, pero non quero que se corte. Sería unha putada que se cortara aí de repente. pois mira, vouche dicir moi rapidamente, quedan varias cousas para a seguinte conversa porque cando salga o disco ou despois do verán, cando Vale, xa estén máis cousas, tes que vir por aquí, quédache o test vale, típico da canle para facer, porque eso levaríanos tempo, vale, queda vale, o vale. convite feito para unha nova conversa que creo Estupendo, que cando encantado. este o disco máis en forma, máis presentado, creo que podemos charlar moitas cousiñas guapas aí, Vale, súper, súper. Ok, perfecto, pues muchísimas gracias. Eu, mira, o que sí que a ver se dá tempo, unha despedida, porque xa Sí, falaches sí, moita dale, cousa, dale. pero unha despedidiña aí. Vale, perfecto. Perfecto, pues nada, pois eu estou super encantado de falar contigo, Daniel. E nada, que animo a todo o mundo a que escoite os dous sinxelos que temos. Finais de verán teremos o outro sinxelo con videoclip no que estamos xa traballando. E a ver se para eso, principio, o primeiro trimestre de 2026 temos unha data para presentar o disco, Semente na Fenda, de Peito Escuro. Nada, esperemos que se escoite moito. Pois, Rubén, aí estaremos
atentos a todo o que vaya salindo, a esa posible data, a todo o universo Peito Escuro. E vou agradecerche mil veces que aceptases vir agora. Creo que mola moitísimo toda esta conversa nesta recta final da cuarta tempada. E a xente que está Qué vendo guay. isto, lembrarlle, dicirlle que na descripción están todas as túas redes, todo para escoitar, o Spotify, o Ujú. Instagram, para saber todo o que vas a facer. E como sempre digo, xente, queda poquinho para acabar a tempada, veñen conversas guapiñas, pero sobre todo, nos vamos a ver xente onde haxa música, porque a vida sen música se pode vivir, é certo, tes comida, tes bebida, tes nutrientes, podes vivir, pero é unha puta mierda. Así que xente, onde nos vamos a ver? Onde haxa música e onde haxa música, joder, que non sei falar, música en directo, como a de Peito Escuro, Ujú. porque así a vida vai a ser moitísimo máis maravillosa. Xente, vémonos na seguinte conversa. Chao, chao. Gracias, Daniel. Chao, chao.